desde o punto de vista do bloque nacionalista galego. O modelo máis racional, o modelo máis acaído é o que teñen aplicado xa e teñen adoptado outros estados europeos. O dereito ao sufraxo debe delimitarse ás eleccións a Cortes Xerais e ás eleccións ao Parlamento Europeo. Neste sentido, concordamos, e fago este recordatorio, a proposta que no seu momento verbalizou o secretario de Organización do Partido Socialista Obrero Español, Xosé Blanco. Entendemos que o dereito a sufraxo debe delimitarse única e exclusivamente ás eleccións a Cortes Xerais e ás eleccións europeas. Entendemos que non debe de exercerse o dereito a sufraxo nunhas eleccións autonómicas, porque consideramos anómalo, consideramos antidemocrático que a decisión sobre o futuro político do noso país este determinada por un contingente tan elevado de electores sin vínculos reais co país, e consideramos que aínda ten menos sentido que exerzan este dereito ao sufraxo nas eleccións municipais. Pensade que ten moito máis sentido que nunhas eleccións municipais onde se escollen os gobernos municipais que deciden sobre a planificación urbanística dos nosos concellos, as políticas de recollida de lixo, sobre cuestións de servicios sociais, participen residentes neses concellos que non teñan nacionalidade galega ou española, que persoas que non residiron, que non residen neses concellos que teñen fixada a súa residencia en países do estranxeiro. Nese sentido, o Bloque Nacionalista Galego considera que o dereito ao sufraxo hai que acotalo ás eleccións a Cortes Xerais e ás eleccións europeas, e ao mesmo tempo o Bloque Nacionalista Galego considera que nas eleccións municipais deben de ter dereito a sufraxo residentes neses concellos que non sexan comunitarios e que teñan acreditada un período de residencia mínimo nese concello. As campañas electorais no exterior teñen que ser obxecto de regulación, como son as campañas electorais no interior, e hai que modificar o sistema de votación. Hai que homologar o sistema de votación no exterior, o sistema de votación no interior. Hai que establecer, polo tanto, mesas e colexios electorais no exterior. O voto ten que ser libre, secreto e directo, polo tanto, ten que ser voto presencial, voto en mesa, mesas instaladas en organismos oficiais españois no exterior e con posibilidade de presencia de interventores ou apoderados das distintas forzas políticas. Estos son os aspectos esenciais contidos na proposta do Bloque Nacionalista Galego que a Executiva Nacional vende aprobar por unanimidade, e, polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego o que vai facer e dar traslado desta proposta ás outras forzas políticas representadas no Parlamento Galego, porque a criterio do Bloque Nacionalista Galego estes son os aspectos básicos que ten que reflectir a proposición de reforma da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral que saia do Parlamento Galego para dar traslado as Cortes Xerais. E, polo tanto, anuncio-vos que esta mesma semana teremos interlocución tanto co Partido Socialistas de Galicia PSOE como co Partido Popular de Galicia para facerlles entrega da nosa proposta e explicación das razóns que as fundamentas.